Asociación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña, que leva moitísimo tempo traballando na memoria, nomeadamente na memoria das mulleres, e que ten elaborado moitísimo material que está aberto, que está operativo na súa página web, do que podedes sacar, sen dúbida, moitísimas referencias. E temos tamén un proxecto ben interesante, que está ben un pouco fora de carta, pero nos parecía interesante destacar tamén, que son Feminismos no tempo, e bueno, un traballo que podedes utilizar dunha maneira lúdica, didáctica, moi interesante para unha experiencia de traballo coa rapazada. De algún xeito é contar a historia da cidade e das mulleres da cidade, esa historia moi oculta, moi terxiversada, e nos foi un pouco o que quixemos facer. Hai algo de traballo de investigación, pero sobre todo moito de traballo de divulgación. Non é unha páxina para que aparecen máis de 100 biografías, non é unha páxina para Emilia Pardo Bazán e para Rosalía de Castro, por suposto, na páxina da Coruña das Mulleres hai unha pequenísima biografía de Rosalía de Castro e de Emilia Pardo Bazán, pero está pensada xusto para outras mulleres importantísimas, algunhas con vidas verdadeiramente de pioneiras totais e que son moi pouco coñecidas. E para iso creamos este proxecto de xeito colaborativo. Aquí hai algunha persona como Cristina, que estará pola tarde e que traballou tamén inicialmente as primeiras reunións sobre 11, 12 persoas, pero logo chegaron a traballar aquí 30 persoas, e moi mayoritariamente mulleres de todo tipo, moitas ensinantes, pero bibliotecarias, traballadoras de espazos de igualdade, xente moi diferente que axudou a ir creando todos os contidos que temos aí. É de algún xeito como unha especie de centro de recursos que vos contaremos un pouco así por enriba, pero sobre todo é un proxecto, claro, que se foi facendo con moitas maus e que é inacabable, o sea, que estamos permanentemente intentando milloralo e ampliálo. E un pouco ese a idea, non contra a desmemoria e contra todos eses veos que impiden que as mulleres teñamos aí a luz propia, non? Entón, a páxina web, se queres xa imos a páxina web, é esta que vedes aí, chamas así, a Coruña das Mulleres, e temos biografías, nesas biografías, xa vos digo, máis de 100 entradas de biografías de mulleres, con apartados distintos. Nos, cando empezamos esta páxina, o noso modelo, non sei se seguramente moitas o coñecedes, é do gris ao violeta, que é a páxina do Concello de Pontevedra, que tamén que conta a memoria das mulleres, neste caso, de Pontevedra. Ese de centrarnos nun lugar ten que ver con que tes que acotalo, non poderíamos estar facendo isto de todo Galiza, tes que acotalo, e logo porque a memoria local, neso vémolo moito as asociacións de base, que funciona moi ben para roteiros, para calquera tipo de material que poidas facer. Vedes, aquí temos, moitas biografías de mulleres, por exemplo, Elvira Bau, que está aí. Fixemos unhos folletos en papel, unhos trípticos, tamén en principio, ademais, a nosa idea era de facelos de mulleres ligadas á cidade da Coruña, e é curioso que os 6 ou 7 primeiros que levamos feito todos son de mulleres represaliadas, porque ese tempo do que significou o franquismo e o que significou tamén como ruptura, algo que podería ser, falabas aquí pola mañá da luz, deixou tanta marca que ti escolles 7 mulleres para empezar a falar delas, non de María Barbeito ou de Elvira Bau, e cando te das conta só parece que estás escribindo sobre mulleres represariadas, non? De Elvira Bau Maceiras, unha destas mestras moi pouco coñecida, e, sin embargo, ela é a editora do que se considera o primeiro libro en galego para crianzas de autor coñecido. Ela e o seu marido lle encargan a Vicente Risco que faga un libro que leva de unha colección contos para nenos, el fai o rei avarento, e con ilustracións de Álvaro Cebreiro. Ia ser unha colección un pouco, respondendo a unha necesidade, estes eran irmandiños, tanto Elvira Bau como o seu home, e entón respondendo, xa digo, o que era unha necesidade, ia ser unha colección que finalmente só houbo ese número. Nos tiñamos un roteiro, noutro dos proxectos nos que
traballamos ligado á historia local, que é a Coruña literaria, falando da historia da cidade ligada á literatura, e temos moitos roteiros. Bueno, pois, mirade, en 600 metros, o que vai desde o obelisco á praza de María Pita, e chamámoslle, digamos que é un roteiro literario, e chamámoslle a Coruña das Mulleres, e era escollendo, ben, pois neses espazos, mulleres das que falar. E tamén ten 7 paradas, e desas 7 paradas, 5 delas son de mulleres represariadas, 5 delas e 2 delas, de algunha delas falouse hoxe aquí, son mulleres importantísimas no que é a memoria, no que é a literatura memorialística. Comezábamos falando no obelisco de Mariluz Morales, neste caso moi descoñecida, a primeira muller que dirixe un xornal no Estado español, que é La Vanguardia de Barcelona, é unha coruñesa represariada, estivo no cárcere, expulsada do traballo, e unha historia destas simplemente por apoiar o Partido Galeguista, era un pouco así a conexión que había con Cataluña do Partido Galeguista. Este Mariluz Morales, mira, destas 7 paradas que vos decía, a seguinte na casa de Xoana de Vega, falando neste caso de Concepción Arenal, pero a seguinte das paradas era para falar de Sira Alonso, que en tal caso agora ti, Carmela, porque para nós é tamén das persoas que máis fixeron polo que é a literatura memorialística, con un libro maravilloso. Con Sira Alonso, creo que con Sira Alonso precisamente, tamén esta cuestión de traballar en rede, nos traballamos desde o asociacionismo de base, en este aspecto sempre traballamos en rede, precisamente a nosa páxina da Coruña das Mulleres está tecida nesa rede que ademais o que nos interesa é darlle protagonismo precisamente a todas estas mulleres que foron moi silenciadas, e dentro dese traballar en redes collemos iniciativas que xa están postas en marcha. Por exemplo, a historia de Sira Alonso foi xa moi estudiada e moi destacada por a propia compañeira Carme Vidal, que hoxe nos acompañou. Foi parte dunha desas historias que foron tremendamente silenciadas, moi vencelladas ca memoria histórica. Sira Alonso formaba parte diso que chamamos en historia da arte concretamente, un tándem artístico. Sira Alonso estaba casada con un pintor da Coruña, con Francisco Miguel, son dúas persoas moi vencelladas a todo o que é o movimento de vanguarda dos anos 20 en Galicia en xeral e concretamente na Coruña, unha parella que vai a facer as grandes viaxes da arte, vai a estar en París, vai a estar en México, empapándose desa cultura da vanguarda. E o certo é que, tamén con moitas inquietudes a nivel social. Eles, despois de facer estas viaxes, van a volver a Coruña, van a estar desenvolvendo tamén esa vanguarda dentro de un entender a arte, a cultura, tamén facendo un pouco de rede, porque van a estar vencellados a tertulias como a Café La Peña, esa maneira que hai 100 anos estaba facendo arte e vanguarda. De feito, na propia Rúa Real, que por iso estamos destacando nese roteiro noso da Coruña das Mulleres, en medio da Rúa Real, Francisco Miguel e Sira teñan un negocio con un nome superelocuente, a Librería da Arte. Nos sempre falamos, nos gusta moito falar desas irmandades da arte que vencellan precisamente literatura con arte. Francisco Miguel era ese gran tamén un escritor, vai a ser corresponsal, de feito, para revistas como Vida ou como a coñecida Alfar, desde estes lugares, desde os que eles están viaxando. Como digo, unha vez que volven, sempre me gusta decir que tanto Francisco Miguel como Sira saben estar no momento e no sitio no que hai que estar. Nos anos 20, a principios dos anos 20, marchan a París, despois marchan a México, e no momento da República volven outra vez a Galicia, volven outra vez a Coruña. Neses anos 30 que acaban sendo tremendamente golpe de Estado. Eles, cando sucede esa mañá do 18 de xullo de 1936, teñen unha pequena casa que lle chaman, por certo, un nome moi elocuente, a Casa da Felicidade,
están vivindo en Oleiros, nesa Casa da Felicidade, en Santa Cruz, concretamente, e Francisco Miguel escoita un albordo dos mariñeiros que saben que están atacando o goberno civil da Coruña nese levantamento do 18 de xullo e ele intenta ir a axudar aos mariñeiros a outro lado da ría a salvar o goberno lexítimo da República. Isto vai a condear. Vai a entrar nun momento de represalias que finalmente acaba coa súa vida. Sir Alonso vai a escribir, casi como un xeito terapéutico, eu penso que unha das mellores obras que literatura memorialística, que son os seus diarios, e desde eses diarios ela relata como foron eses últimos días terribles de Francisco Miguel. Esta experiencia que, por certo, en torno a esta historia vanse a facer distintas experiencias didácticas nos concellos que van a estar implicados con esta historia, que é o Concello sobre todo o Concello de Oleiros e tamén o Concello de Carballo, porque precisamente en Bertua hai agora exactamente, de feito, un ano que se encontraron os restos de Francisco Miguel, que foi represariado unha noite de setembro de 1936, e precisamente, como digo, tanto desde precisamente o Neira Vilas, que antes falaban as compañeiras, como desde o Instituto de Carballo, vense a traballar sobre a súa figura, unhas experiencias didácticas moi interesantes. Nos, digamos que formamos parte deses colectivos que queren recuperar estas historias que foron absolutamente borradas. Francisco Miguel foi unha figura absolutamente fundamental no seu momento para a historia da arte galega e está absolutamente borrado das nosas facultades e dos nosos libros de historia da arte, por suposto. Entón, dentro do traballo, na Comunidade das Mulleres a nos interesa nos ir recuperando eses nomes que non tiveron en ningún momento as súas entradas, digamos, nos libros de historia. Por exemplo, recuperamos esta historia na que eu me vin directamente implicada, porque dentro dos nosos colectivos de traballadoras fómonos metendo. É certo que moitas veces é difícil recuperar os nomes individuais, así que a nos parecía que era interesante traballar desde os colectivos. E fomos distintos colectivos, e este era o colectivo das tendeiras, non? As tendeiras, se vos decatades, esas formas tan tradicionais e habituais de como nos relacionábamos hai, pois, nin siquiera medio século, non? Cos barrios e coas cidades, desapareceron por completo. Esta, precisamente, Isabel San José, era a tendeira do meu barrio. Xustamente, pareceunos interesante recoller o seu testemunho e poñerlle nomes e apelidos, non? Pois, desgracia da vida, e xusto cando íbamos a gravar a Isabel como noso exemplo de tendeira, Isabel morreu. E ademais, nos enterámonos de que Isabel morreu o mesmo día que íamos a unha homenaxe de un señor, non vou dicir un nome moi importante, que todo o mundo coñecía. Eu recordo de ir a esa homenaxe casi con rabia, con ganas de chorar, porque hai xente que fixe un traballo moi importante, moi na base, e que non temos opción de recordalo, porque foron moi anónimos. Eu non sei se a vos pasaba nos vosos barrios, pero a miña tendeira, a Isa, era unha muller que tiña a tenda aberta todo o día e que facía unha especie de traballo de colectividade, de coidar de toda a rapazada do barrio. Os rapaces estábamos ali xogando e entrábamos á tenda e lle decíamos a Isa que nos fixera merenda. E o apuntaba, non? Na lista de ta. E ela sabía, de feito, non, a túa nai non te deixa tomar chocolate a partir das 5 da tarde. Sí, bueno, tal. E ademais hasta facía tamén traballo como de psicóloga, o sea, era como la orientadora do barrio, non? Dabache consellos sobre aquelos, digamos que un poquinho terapeutizaba, non? Os teus dramas infantiles. Eu acórdome cando lle rompín as gafas a Vanessa, que cheguei ali disgustadísima con 7 anos pedíndolle a Isabel si me podía dar traballo na tenda para poder pagar as gafas de Vanessa, non? Bueno, pois despois resulta que me enterei que Isabel formara parte, a súa familia,
formara parte dun grupo clandestino de axuda á xente que estaba perseguida na guerra e que o seu propio tío fora represariado, irmão do seu pai, que, por certo, tamén o axudaba nesas tarefas de coidado á rapazada. Ela formaba parte dese colectivo, do colectivo de tendeiras, tamén recollíamos outro colectivo como, por exemplo, o das lavandeiras. Bueno, aquí vos queríamos amosar, sí, o colectivo das lavandeiras, non sei se tes aí, o do oficio de lavar. O que tiña antes María eran esas unidades didácticas de donas da súa vida, o que vos estaba antes amosando. É importante que saibades que hai moito material, vale, que está disponible, neste caso unhos fanzines, que tuveron tamén un premio, foron premiados con un ano co Luisa Villalta, e, bueno, que todo ese material está disponible, a idea é, incluso, hai algún exemplar en papel de ser necesario e de querelo. E xa o que falabas dos colectivos é que cando falas de pioneiras, unha parte importante delas pertencen a unha determinada clase social. Entón, non se queres contar a historia da cidade, se queres contar incluso ese traballo visible na cidade, pois tens que falar das lavandeiras, tens que falar das vendedoras de peixe, tens que falar das tendeiras, e foi cando empezamos ese traballo colectivo, ensinábamos vos aí un pouco, hai aí un traballo que son as primeiras escolas de nenas na cidade, que foi feito por alumnado do Ángel Casal, do Instituto Ángel Casal, que fan o ciclo superior de educación infantil. Digo, porque a veces tamén, con alumnados e cara de bacharelato é fácil facer algún traballo deste. E logo, creo que os alumnos, a partir dunha fotografía, é fácil que poidan chegar o alumnado a facer historias que compren ser contadas. Para nós, hai moito material aí, pero quizás é este dos colectivos do que máis nos gusta e do que quizás fixemos tamén máis traballo de investigación. E rematamos xa con decirvos simplemente que a partir deste traballo é o que gañamos, vimos de gañar agora mesmo, se pasa xa, non sei se se pode ver, este premio con un proxecto que chamamos Non Calarás, dun premio Luisa Villalta que nos deu a Diputación da Coruña. Mil grazas. Exactos.